Hola, chámome Adrián Estévez Iglesias, son de Pontevedra, que é unha vila na costa de Galicia. Son galego falante, son neofalante, isto significa que a miña lengua materna é o castelán, pero cando tiña 16 anos empecé a falar galego de forma voluntaria. Na universidade estudei lingua e literatura galega, na Universidade de Compostela. Os meus intereses son a lingua e a literatura. Estou en Estocolmo no encontro Wikimania 2019, porque son usuario habitual da Wikipedia e doutros proxectos wiki, especialmente Commons e Wikidata. Edito na Wikipedia en lingua galega desde 2007. Os meus temas de interese principalmente son lingua e literatura, pero non só. Estou moi contento de poder contribuir ao proxecto Wikitongues con esta grabación da miña lingua. A lingua galega é unha lingua romance, isto é, filla do latín. Na Idade Media, sobre o século 9, 10, naceu. En orixe era a lingua galega portuguesa, despois polas circunstancias políticas a lingua portuguesa tomou o seu propio camiño. Lingua irmá, pois primeiro indo de oeste cara a leste da península ibérica, e irmá das linguas asturleonesas, tamén do castelán, extremeño, aragonés e do catalán. Son as linguas iberorromances, as linguas da península ibérica que veñen do latín. A lingua galega ten variedades dialectais, ten especialmente tres: a variante occidental, a variante central e a variante oriental. Eu, como son neofalante, un dos problemas é que aprendín o galego normativo, non aprendín por vía familiar. Entón teño un galego, chamémolo así, neutro, con poucas variedades dialectais. Estou falando un galego moi neutro. Son quen de falar un galego con variedades dialectais da miña zona. Na miña zona hai seseo, hai geada, son realizacións dialectais que podría determinarse de que zona son de Pontevedra, como expliquei. Pero, bueno, este é un vídeo informal dirixido a xente que interesada no mundo dos idiomas, dirixida a xente interesada na cultura en xeral. Quizáis ahora mesmo non lle estou dando importancia a este vídeo, pero gustaríame pensar que dentro de 50 anos, 200 anos, sirva como documento de como era un galego falante no ano 2019. Entón, un saúdo ás persoas que estades vendo este vídeo desde outro momento do futuro. Posiblemente estará subtitulado, entón poderedes entendelo. Quizáis este vídeo se está vendo dentro de 15 séculos, cando a situación mundial das linguas varíe moito, isto xa é un documento. E poucas cousas máis teño que decir. O galego ten 7 vogais, usa o alfabeto latino para escribir. A transcripción non sei se irá tamén en galego ou noutras linguas, pero será en alfabeto latino, o cual, pois, a nivel persoal, éme unha sorte bastante grande ser galego falante, porque podo desenvolverme con persoas de fala portuguesa, o cual é moita xente, con xente de fala de lingua castelá, o cual tamén é bastante moita xente, e, bueno, a nivel persoal, pois, desenvolvome en inglés, co cual, pois, tamén podo falar con outras persoas. E nada, pouco máis teño que decir. Como sabedes, isto é o proxecto Wiki, así que podedes consultar na Wikipedia lingua galega, buscades en Wikipedia e ali tedes bastante máis información. Como decimos en galego, aguriño, un saúdo.